pocas volvoretas. De niño. Porque voy a tener un hermano. Un hermano. Por poder. Porque está en la primavera. Feitiña. Feitiño. Irene é moi feitiña. A profe chámame o meu feitiño. Rapalleira! Rapalleiro! Chámame a profe. A mi mamá é a voz. Ah, cual é a túa palabra? Carrabouxo. E que é un carrabouxo? Mollar dos árbores. E Manuel, cal é a túa palabra? Fumeira. E que é a fumeira? Que bota fume. La palabra fermosa. Gemelas. Irmáns. Dragón. Dragón. Tloula. Carrabouxo. Polvoreta. Xesta. Froito. Árboles. Cesta. Papavento. Quérote. Polvoretas. Pereña. Amizade. Lereira. Gustos a las peinadas. Brincadeiro. Agarino. Axoxere. Aluminio. Volvoreta. Pico. Parulo. Parulo. Ruliña. Toxo. Arroutala. Colo. Certifico. Monita. Marilla. Monita. Oye. Verse. Verse. Verde. Citas. Sol. Verdura. Cebolas. Gallos. Tomate. Sandía. Cenadias. Pimiento. Repolos. Verán. Cocina. Caracoles. Patacas. Ovos.